Amigas e amigos do fútbol, di que complicado na vida non é chegar, senón asentarse. É a verdade que para nós é un placer enorme volver a encher por segundo ano consecutivo o Pazo da Cultura de Narón. Cando xa baixan o telón as ligas, os campeonatos, o ano regular, é hora de facer un análise, de botar unha mirada cara atrás e buscar os mellores equipos, os mellores deportistas, os mellores clubes. Descubrimos que a colleita deste ano 2012-2013 foi fructífera, tanto en calidade como en cantidade. Isto acarrea moitas alegrías e moitas ilusións, pero algún que outro inconvinte. E é que outro ano máis, como segundo consecutivo, nin xuntando todo o aforo de todos os pazos de teatro ou teatros da comarca, collería toda a familia do fútbol. Co que, antes de continuar, para todos os que conformamos a familia do fútbol e por un ano tan bo, de tan boa colleita, gustaríame pedirlles antes de nada o primeiro aplauso. O portal deportivo voltarria.com e a Federación Galega de Fútbol, en colaboración ca Asociación de Fútbol Afeccionado da Comarca, Ola, boas tardes, alcaldes da comarca, concelleiras e concelleiros, vicepresidente da Federación e directivos da mesma, directivos dos clubs, adestradores, xogadores e xente do fútbol. Boas tardes a todos en nome da organización. Benvidos un ano máis a esta festa dos premios Volta Ría 2013 de fútbol. Grazas aos nosos patrocinadores, un ano máis, esta vez máis. Os concellos, como acaba de dicir Miguel, de Cariño, A Capela, Ortigueira, Neda, Ares, Miño, As Pontes, Cerdido, Mugardo, San Sadurniño, Valdoviño, Fene, Narón e Ferrol. Espero que para o ano sexan máis. E aos nosos amigos da tenda de deportes Capitán e do hipermercado Alcampo. Grazas ao persoal que traballa no Pazo da Cultura de Narón, pola súa paciencia, pola súa profesionalidade e a súa xenerosidade no día de hoxe. Co xerente do Padroado a cabeza, Luciano Fernández, e a concelleira de Deportes, Natalia Hermida, que se preocuparon dende o primeiro día pola intendencia e pola logística desta gala. Hai un ano, amigos, estábamos aquí, e citámonos ao remate da gala, e aquí volvemos a estar reunidos, todos alrededor do fútbol, do balompé, que é a causa e tamén o motor deste evento. A idea da gala naceu, como saben, hai un ano e 7 meses aproximadamente, tomando un café o delegado federativo Manolo Mesa e un servidor. A idea forza era facer unha festa de fútbol onde se poideran premiar os mellores equipos deportivamente falando, e tamén aos mellores futbolistas, adestradores, directivos e clubs da temporada. Ideamos un sistema que pode ter moitos erros, e seguro que os ten, pero que é un sistema, en todo caso, novidoso para este tipo de galas. Buscamos que os xogadores votasen ao mellor xogador, que os adestradores votasen aos seus mellores compañeiros, o mesmo que os árbitros, e os directivos dos distintos clubs votasen ao mellor club da temporada, medrando alrededor dun 20% anual. Neste momento de tanta incertidume, é difícil establecer conclusións, pero creo que a clave está en que creemos firmemente no xornalismo digital como actividade do presente, pero sobre todo do futuro da comunicación. Estamos contentos da nosa situación e tamén das expectativas de futuro, tanto de voltarría.com como do noso portal irmán axogada.com, que tamén vai crecendo por Galicia e polo mundo adiante a través da nube. Hoxe o fútbol de Ferrolterra celebra a súa festa e nós tamén. Comprometímonos a ser o medio de referencia do fútbol e do deporte da nosa comarca, e seguimos por este vieiro. O noso compromiso é e será a sociedade de Ferrolterra, os xogadores, os adestradores, os directivos, os árbitros, os clubs, a federación,
os pais e as nais. A nosa vocación é informar, xenerar estados de opinión, comunicar, e niso continuamos. Grazas á Escola de Bailes de Salón do Padroado da Cultura de Narón, en especial a Román e a Sandra, que sempre están aí para colaborar nesta gala e poñer o seu grau de area, e tamén grazas á agrupación Brío de San Sadurniño e especialmente a Laura por axudarnos a montar este espectáculo. Eles tamén teñen o noso corazoncito pola súa gran xenerosidade. Nada máis, amigas e amigos. Espero que en nome de voltaria.com e da Federación Galega de Fútbol que disfruten deste momento. E felicidades a todos os premiados nesta temporada. Grazas a todos.